O ambiente está tremendo aquí aos pés deste santuario da Virxe do Corpiño, un ano máis no seu día grande, e antes ensinábamos vos onde están todos eses votos e todas esas candeas que a xente pon con tanta devoción, e aquí xustamente ás nosas costas, Ana, temos a Virxe do Corpiño, a que sacan pa fora. A que sacan pa fora, na que nos din que se queremos facerlle unha ofrenda floral, ya traigamos e ya coloquemos aquí, por eso está fora, normalmente. Chea de flores e chea de esvotos tamén, non? Tamén, sí. Vemos aí unha señora que lle está colocando unha. Unha flor, sí. Isto que se fai para a xente que vai ofrecida, cal é Sí, a razón das normalmente flores? todos os que estamos ofrecidos lle traemos algo, un esbote ou unha flor ou un centriño de flores. Sí, fais así, normalmente todos os anos. Eu, de feito, fai 2 anos. Iba ahora a interrumpirte, Ana, porque ten, Ana, unha historia desas que emocionan, porque fai 2 anos, Ana, un día como a hoxe, onde estabas? Estaba pasando por quirófano dun tumor cerebral. Un tumor bastante grande. E, bueno, eu estou ofrecida a esta virgen desde hai moitos anos. E cando podo veño, sobre todo o día propio que é hoxe. Celebrando que estou aquí, que estou ben, como todos, cunha historia que contar. Todos temos a nosa historia, máis grande, máis pequeniña. E, bueno, eu dou gracias por estar aquí, e cumprindo que dentro de uns meses cumpro 44, e decirle a toda esa xente que está loitando que siga, que a vida é moi bonita para deixarse vencer. Ana, podemos dicir que no teu caso a Virxe do Corpiño che salvou a vida? Sí, é unha virxe moi devota, e, bueno, levo moitos anos loitando, pero expresamente hai 2 anos, sí, estaba nun quirófano e non sabía o resultado, e aquí me vedes. O sea que, no teu caso, a túa ofrenda, non? A túa promesa funcionou. A miña promesa, polo menos, o está funcionando, porque eu sigo aquí, ca mesma alegría, emocionome evidentemente, porque, claro, é unha situación, é unha enfermedade moi dura, é un cáncer, que, bueno, pouquiño a pouco eu creo que vamos avanzando, e que todos temos que ter esperanza. Hoxe ves aquí, no día grande, como dicías, do Corpiño, a visitar a Virxe con tanta emoción, con tanta devoción, tamén con alegría, non? Sobre todo con alegría, porque, mira, a vida hai que disfrutala día a día, porque, mira, do día para mañá cámbianos a vida. Entón, sempre nos preocupamos por esas pequeñeces, como digo eu, visto desde ahora, desde o meu punto de vista, desas cousiñas que dis ti, pois mira, unha espiña que cada un ten o seu, sabes, o seu dolor, e a súa historia, como digo eu, todos temos unha historia, máis grande, máis pequeniña, para cada un é un mundo. Pero, bueno, eu estou aquí, dou gracias por estar aquí, espero estar moitos anos, como digo eu, dando aquí un pouco a tabarra. Moitos anos máis que veñas ao Corpiño no seu día grande. Mira, vemos como vai chegando cada vez máis xente, para quedar para esa misa das 5, que vai ser agora. Ti quedas, Ana? Sí, eu quedo a misa, xa estuve a 2 enfermos que foi ás 11, ás 12 e agora quedarei a misiña das 5. Pois a misa das 5 quedamos entón compañeiros, unha das misas grandes deste día do Corpiño aquí en Lalín, con centos de historias como a de Ana, de miles de devotos que se achegan hoxe aquí pois para mostrarlle a súa devoción a esta Virxe tan querida. E deixamos a Alba Lea no Corpiño en Lalín, que